Boas! O abandono de unidades lexicais galegas en detrimento das españolas xa non se fai únicamente pola carga de desprestixio, que pode estar presente, por exemplo, en quen di ayer por onte, ou polo medo a non ser percebido, que pode estar presente, por exemplo, en quen di calamares por lulas, ou para non meter distancia co interlocutor, que pode estar presente, por exemplo, en quen di cerveza por cervexa. Cada vez é máis xeral que o abandono aconteza simplesmente por falta de input. Hoxe vou explicar por qué, e porque o binormativismo sería a forma máis eficaz de o evitar. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. Os falantes xa non teñen claro se deben dicer maior ou máis vello, rapaces ou chicos, pronto ou cedo, porque en poucas décadas pasaron a ouvir infinitamente máis, maior, chicos ou pronto. A castellanización do galego, coa conseguinte sensación de inseguranza que acarretan moitos falantes, xa non ten a ver únicamente coa diglosía. O abandono de unidades lexicais galegas en detrimento das españolas xa non se fai únicamente pola carga de desprestixio que posúen as formas galegas. Até diría que este mecanismo de castellanización perdeu imensa influencia en xente que deixou de ter o galego como lingua principal desde os anos 70 ou 80. As persoas que hoxe din chegou temprano, ou crucei o ponte, ou está cerrado, ou quería unha cerveza, ou vou a facerme unha tostada, non deixan de usar determinadas formas pola falta de prestixio que deteñen cedo, a ponte, está fechado, ou vou facer unha torrada. Usan aquelas formas, ás veces alternadamente con estas, porque son o input que receben maioritariamente, porque forman parte do repertorio de formas lingüísticas a que teñen acceso nas linguas que ouven na sociedade, e de forma inconsciente, na maior parte dos casos, recorren ás que intúen maioritarias nos diferentes rexistros de comunicación. Dito por outras palabras, o motivo polo cual rapaz comeza a perder terreno en favor de chico, ou rapazas ou raparigas en favor de chicas, pode ter sido unha cuestión de prestixio, mas hoxe en día, para os novos falantes, chico e rapaz son posibilidades que fan parte do seu repertorio disponível, sendo que en cada vez máis contextos a primeira forma tornouse de facto a máis habitual. Quer dicer, sen descartar que en moitos falantes, en xeral os máis vellos, aínda continúe a funcionar o abandono de determinadas unidades lexicais por falta de prestixio das mesmas, en moitos casos, na xente máis nova, estamos fundamentalmente perante un problema de perda de input de cualidade. E iso non pode ser corrixido só a través da pedagogía de non digas tal ou non digas cual, que poderíamos definir como a estrategia digo cho eu. Non digas rato, di momento. Non digo que sexa negativo, como tampouco é a existencia dun ensino de cualidade de lingua galega, mas sobre todo é importante reforzar o input real e de cualidade na sociedade. E para iso, a mellor estrategia continúa a ser facilitar a circulación do portugués. Ora, cabe preguntarse, en que medida este reforzo que acabamos de descrever podería realmente atinxir a populación non escolar da sociedade e repercutir de forma máis eficaz na saúde do galego? A resposta dánola implícitamente un destacado membro do ILGA, Xosé Luís Regueira, que en 2016, analizando as formas de contacto co portugués usadas por políticos galegos, di que non terían sido tomadas directamente do portugués, senón dos círculos culturais e políticos do nacionalismo. Con efeito, sería principalmente noutras interaccións sociais, en retroalimentación coas aulas, que estas formas de contacto poderían espallarse e dar o seu contributo. De maneira que eliminar os obstáculos á socialización de unha norma converxente co portugués, fomentando a autonomía no acceso aos recursos fornecidos por esta lingua, parécenos un dos principais papéis a desempeñar por unha eventual política binormativista. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz.